que estaba silenciada. Vale, bos días, xa estou aquí. É que iba a entrar a directo, pero estaba na cociña. Mirei para fora e vin unha cousa que digo, pero que bicho é ese? Porque claro, eu de páxaros sei pouco, entonces entretive un cacho aí mirando. Bos días! Entón, bos días, Ana, que xa temos por aquí, bos días, Tais, bos días, Fran. Hoxe imos a falar da cor rosa. Por certo, o páxaro que vin creo que é un peto real ibérico. Non outro peto real. É por iso, pero eu estaba aí fascinada porque ademais estaba coa súa señora, estaban os dous, a señora ten cores menos chamativas, por iso sei que era a señora, ata aí chega o meu coñecemento de bioloxía e de paxaros, e fíxome como ilusión, porque non adoito velos, sentilos sí cando vou polo monte, pero velos non. Entón estaban aí comendo no chan, non sei que hai, pero estaban aí comendo. Vale, vamos a falar da cor rosa, que en sí, como a cor, nunca existiu. Desmeto aquí o PowerPoint. Rosa realmente refírese a unha flor. Logo collimos o nome da flor para referirnos á cor. Que pasa? Que flores, rosas en Europa durante a Idade Media e na Antigüidade habías ou vermellas ou brancas. Así que cando se fala de que algo é da cor da rosa nos textos medievais, estáse a referir probablemente a unha cor moi vermella. Creo que no Percival ou, bueno, non me quero meter porque non sei exactamente que texto, pero hai un texto donde di que o cabaleiro vai paseando, por exemplo, por un campo, por unha paisaxe nevada e ve gotas de sangre que son como pétalos de rosa que lle recordan as meixelas da súa amada. O sea, aí hai que vemos que a asociación rosa refire a unha cor avermellada moi intensa, non? Sobre o século XIII aparecen as primeiras rosas de cor amarelo ou alaranxado, porque veñen de Asia e veñen cos cruzados, non? Polo que poderíamos decir que tamén ás veces esa referencia á rosa podería ser, a partir do século XIII, o amarelo ou o laranxa. É un laranxa pálido. De feito, nalgúnas descripcións de bestiario de nobles, non? En inventarios que se fan sobre o bestiario que tiñan certos nobles, refiren unha cor que é a amarela pálida. Podería ser un tipo de beige ou de rosa, non? Andaría por aí entre os tons. Tamén hai que lembrar que o que chamamos, bueno, o roxo é máis tirante a amarelo que a vermello, non? A vaca roxa é máis laranxa que a vermella, non? Esa sería máis ou menos a idea. Entonces, rosa como a cor, imos a empezar a vela e a utilizala máis ben a partir do século XVIII. No século XVIII pasa unha cousa, que é que os xardineiros dos palacios consiguen, hibridando as rosas, crear unha rosa rosa. E é aí onde se empeza a referir esa cor avermellada, pero menos intensa, como rosa, en referencia á flor, vale? Non sei, é un pouco lioso, non sei se me estou explicando ben, pero sei que me entendedes, porque sodes xa como da familia, xa estades acostumados ás miñas idas e vidas. Entón, nas paletas dos pintores, rosa non hai como, o sea, existe, pero como se consigue o rosa é a través dos materiais cos que se consigue o vermello, obviamente. Entón, van a utilizar o cinabrio, van a utilizar a rubios tintoria para os tintes na roupa, por exemplo. Realmente é un ton, non é unha cor.
E despois, pois, dase estas cousas tamén, non? Se eu vos pregunto de que cor son os porquiños, pois un neno pequeno, hoxe en día, ou nós, bueno, temos a Peppa Pig de exemplo, non? De que cor é Peppa Pig? Pois é rosa. Sen embargo, os porquiños na Idade Media non son rosas, son marróns. A evolución do porquiño doméstico europeo cara ao rosa é tamén todo un mundo para estudar en bioloxía e tamén para estudar cando se produce ese cambio na representación do porquiño, porque aínda que nós os vexamos rosas, o sea, non os vemos, non son rosas, obviamente. Son máis tirando a marrón, non? Pero na maneira de representámoslo rosas e todo o mundo o entende así. Sen embargo, se lle enseñas un debuxo, se puidéramos enseñar un debuxo dun cochiño rosa a unha persoa da Idade Media ou do Renacemento, non entendería. Despois, no século XVIII, dase un gran avance tamén á hora de conseguir químicamente certas cores. Sabedes que se ponen moito de moda os tons de cor pastel e, polo tanto, o rosa, como un vermello pastel, vai ser un dos protagonistas do vestiario e dos cadros. Poñevos este espido de Boucher, un dos meus pintores favoritos. Todo o mundo odia a estes pintores do rococó francés. A min encantan, me parecen super delicados, super graciosos, e así un pouco picantes tamén. O rosa vai ser entendido non só, o sea, non só vai a ser un dos grandes protagonistas da paleta de cores do mundo do rococó, do final do barroco, de Versailles, da nobleza francesa, non? Desta euforia de despilfarro, non? Da nobreza, esa época de decadencia, pero tamén suntuosidade. O rosa, bueno, pois é un dos grandes protagonistas, pero non só nas telas, senón tamén nas paletas dos pintores, porque vai a ser unha das cores que vai a utilizarse como carnación. De feito, moitas veces aparece referido o rosa como carnación máis que como rosa. Estou a ver que en diante xa podes levar a fin un luns de té así só. Ti só. Podemos intentalo, pero as risas que botamos entre os dous tamén é ese é outro show. Ademais xa logo acabo, levo 12 minutos e pouco máis me queda que contar do rosa. Pero bueno, un día que non teñas ganas tamén podo encargarme, pero ti non te preocupes. Bueno, Boucher, por suposto, gran pintor. E aquí, á esquerda, temos outro cadro de Boucher e á dereita non me acordo quen o pintou, non me acordo nin quen é o señor que está aquí retratado, pero todo ten a súa explicación. Vemos que seguimos na paleta de Boucher, nesa paleta rococó, donde hai moito rosáceo e moito vermello, non? Creo que é a fragua de Vulcano. Vulcano é o señor que está aí á dereita, todo repanchingao, e vai envolto nunha tela moi vermella, non? En parte, porque xa sabemos, é unha maneira de retratar a cor do lume e do calor, non? Unha asociación moi antiga co vermello, como vimos no programa sobre o vermello. E tamén porque é unha cor moi asociada ao masculino durante non vou decir un lapso de tempo, pero poñamos que ata finais do século XVIII o vermello é unha cor asociada ao masculino, á forza, á habilidade, ao sangue que circula, non? Entonces, é lóxico que retrate a Vulcano envolto nesa tea vermella.
Tamén hai que fixarse que a carnación de Vulcano é totalmente diferente á carnación rosada das outras coprotagonistas femininas que están aí, porque a diferencia entre carnacións do espido masculino e do espido feminino é tamén unha cuestión cultural. E agora, bueno, non se me ocorreu poñelo, pero se vamos a Egipto, por exemplo, mirade que é unha cousa ben antiga, veremos que as mulleres sempre sempre ao ton de pel da muller sempre é máis claro que o ton de pel masculino, non? Xa en Egipto. E parece que iso se seguiu mantendo durante moito tempo no imaginario. Non digo que veña directamente de Egipto, pero sí que era unha maneira de entender a realidade. Obviamente, estas señoras da nobleza non tomaban o sol, non facían labores de campo, non? E non estaban morenas. O de poñernos morenos é unha cousa moi moderna, non? Pero elas non. De feito, quenes estaban morenas eran as mozas que eran campesiñas, que facían labores de campo, non é que non podían evitar que lles dera o sol, pero as nobles pois tiñan este ton así de pel a que non lle deu o sol. Sen embargo, os varóns, como se supón que sempre andaban por aí correndo a cabalo, facendo deporte e facendo a guerra e todo iso, de esforzo físico ao sol, pois adoitanse retratar cun ton máis escuro de pel, non? Pero realmente iso é como unha convención pictórica, é unha maneira simbólica de diferenciar tamén os sexos na arte. Case non é algo que está que case non se aprecia, non? Como que hai que sinalalo porque é algo que o ollo está tan acostumado a ver que poucas veces nos paramos a reflexionar de por que é así, non? E á dereita, pois temos a un señor totalmente vestido de rosa. Dino, estáis por aí vamos ao meollo. Aquí temos a un señor totalmente vestido de rosa, porque durante esta época o rosa é unha cor que se pon de moda tanto para mulleres como para homes. De feito, nas mulleres, non puse un exemplo, pero adoita ir asociado co azul, enténdese que o rosa e o azul pálido ou celeste son unha parella moi conveniente, que se equilibran moi ben na moda. E os cabaleiros, pois visten todos os tonos de vermello e ata o rosa. De feito, é unha cor que ata principios do século XX se consideraba axeitada para vestir aos nenos, precisamente outra vez por esta idea de fortaleza, de virilidade, en certa maneira tamén apotropaica, non? De protección para os nenos, pero tampouco era algo excesivamente... O sea, a xente non estaba obsesionada con vestir aos nenos de vermello e as nenas doutro, non había tanta obsesión por facer a distinción de xénero dos bebés. De feito, a roupa era bastante neutra, incluso era bastante feminina durante os primeiros anos, non? Hasta os 3, 4, 5 anos, nós vemos retratos dos infantes de España. É moi difícil saber se estamos diante dun neno ou dunha nena só pola vestimenta. De feito, é unha vestimenta que con grandes faldóns, é moi difícil sabelo. Non importaba, non era unha obsesión da xente facer ese tipo de distinción. Dinos a Lobeira, vin Antonte de Man of Earth, película moi recomendable na que en moitas outras cousas falan da convención pictórica e iso. Moloume mil, teríamos que facer un visionado comentando nun programa extraordinario de Luz de Tea, ollo aí. Pois, sabes, empecé a vela, non sei que día empecé a vela, pero tiven que parar porque non tiña a cabeza fresca, porque vin que había tanto que se podía comentar, super interesante,
Entón, teño que volver vela. Pois vexo aí, tomo notas e facemos programa. Non hai problema. Bueno, seguimos, pasamos o século XVIII, non? E en pintura danse unha serie de cuestións que teríamos que explorar tamén nun programa bastante máis a fondo, así non me fai mal repasalo, que a principios do século XIX, mediados, poñamos, conseguinse as primeiras cores en tubo. O pintor xa non ten que preparar a cor no seu taller, coa molienda, cos aglutinantes, cos conservadores, nin ten por que coñecer a preparación desa cor, porque comezanse a comercializar as primeiras cores en tubo, non? E aí é onde aparecen os pintores a plein air, non? Que saen co seu cabalete, coas súas pinturas, co seu maletín e pintan a paisaxe, e pintan según o que ven. Tamén hai que lembrar que nesa época xa se escribiron os tratados de óptica e os pintores, que tamén empezan a ser un pouco máis libres de encargos e de todo iso, empezan a experimentar en como representar a luz e a cor doutras maneiras. Este é, por exemplo, un cadro puntillista de Paul Signac, onde vedes que hai rosa, non? Hai como un ton rosado que prima moitísimo neste cadro, como se fora o gran protagonista. En realidade, se nos achegamos e miramos cada puntiño, non é cor rosa, son cores vermellas, e lilas, unha mezcla de tons, non? Pero que en xeral danos esta idea rosada, non? Dun atardecer. E aí é onde empezamos a ver que o rosa se empeza a entender xa como unha cor independente do vermello. Ata entón, pois entendíase máis ben como un ton do vermello, non? Un vermello máis pálido. E aquí empeza como a independizarse a idea do rosa como unha cor por si mesma, non? Entón, os pintores comezan a xogar con todos estes tons, estas cores, estas novas oportunidades que permite esta comercialización dos pigmentos en tubo, non? Por certo, por suposto, estes pintores, por exemplo, pasalle a Sorolla, non? Como saen a pintar ao campo, ás veces quedanse pegados partículas nos cadros, non? Sorolla, cando pintaba, por exemplo, na praia, hai algún cadro de Sorolla que ten area, cousa que lle dá como unha dimensión de realismo máis á pintura. É obvio que iso é algo que saben os conservadores porque miran con lupa case de maneira microscópica os cadros, non? Pero é moi gracioso. Incluso, algunhas veces hai ata a huella dactilar do pintor. Quedou aí impresa para sempre. Outra cuestión é que tamén poderíamos falar outro día máis extensamente diso, o puntillismo, por exemplo, o que busca é conseguir cores coa xustaposición doutros. Por exemplo, o verde que estamos a ver aí non é exactamente verde, senón pequenos toques de amarelo con pequenos toques de azul que na distancia fai que vexamos verde, non? Por iso vos digo que teñen moito interés nos tratados de óptica en esta idea de como se ven realmente as cousas, non? Por exemplo, as sombras dos pintores impresionistas nunca van a ter gris ou negro ou van a intentar evitalo, van a intentar evitar a súa utilización, non? Por exemplo, a sombra de algo que é amarelo, non? Cando hai unha luz moi amarela de sol, as sombras dos pintores vámolas a ver pintadas coa cor complementaria, que serían as violáceas. Vale? E, por suposto, temos a época rosa de Picasso, que lle chamamos época rosa, pero en realidade é unha época na que Picasso utiliza moitísimos tons de vermellos. Vemos este cadro
podemos decir que este cadro é un cadro rosa? Sí ou non, hai moitos rosas ou moitos tons de vermello, non? Sen embargo, chamámoslle a época rosa, non lle chamamos a época vermella, porque en realidade son unhas cores, unha paleta de vermellos moi desleída e tendemos a interpretala como rosa, non como vermello, non lle chamamos a época vermella, non chamámoslle a época rosa. Que queda así como tamén un pouco máis romántica. Despois, a partir no século XX, como vos decía antes, ao principio, sobre o ano 1927, os anos 20, os 10, os 20 e os 30, a cor rosa, aínda en ámbito comercial xa, se vende como unha cor propia para os varóns. É a partir dos anos 50, sobre todo, que se dá este cambio, esta inversión de asociar o rosa coas nenas e o azul cos nenos. Realmente non hai unha explicación, non hai consenso sobre cando e por que sucede iso. Pero nós, hoxe en día, vivimos moi imbuídos desa idea. Tanto que, por exemplo, hai lazos simbólicos como o do cancro de mama, que foi este día pasado, non sei exactamente que día, o día pola investigación contra o cáncer de mama, témolo totalmente asociado ao rosa. Cousa curiosa é que a creadora dese lazo rosa, que era Charlotte Halley, non utilizaba o rosa, senón que utilizaba unha cor melocotón. E aí volvemos un pouco a esa idea do principio de que houve un momento que se entendía o rosa como un amarelo pálido ou desleído. Non ten nada que ver, Charlotte Halley creo que non cheguei a averigualo de todo, non sei, non utilizou esa cor melocotón por nada en especial. Sí que é verdad que ela facía eses laciños, cosíaos a unha carta que despois enviaba a autoridades, non? Pedíndolles que se aumentara a investigación ou a dotación para a investigación sobre o cáncer de mama. Que pasou? Que tivo moito éxito. No ano seguinte, despois de ela comezar, houve unha revista que quixo sumarse a esta idea. Pasa que, por unha cuestión de dereitos, non podían utilizar o lazo melocotón de Charlotte Halley. Entonces, eles decidiron que había que utilizar pois unha cor similar, que era a rosa. E aí é cando todo explotou e todo o mundo comezou a utilizar os lazos rosa e o rosa como símbolo de investigación do cáncer de mama. E hoxe en día pois xa está todo mesturado con esta idea de que o rosa é o feminino. Creo que hai lazo melocotón que hoxe en día se utiliza para a investigación contra o cancro de útero, pero non me fagades moito caso, porque cos lazos perdome un pouco. Hai tal cantidade aquí poderíamos entrar tamén neste famoso concepto que se puxo de moda tamén, que é o do pinkwashing, que é o que utilizan, o sea, moitas marcas sumáronse á iniciativa para facerse como un lavado de cara tamén, non? Sabedes que é unha técnica tamén de marketing, pois sumarse a estas causas, sen máis. E, por suposto, Barbie, que é unha marca que nace nos anos 50, que nos conta por aquí Fran. É un pouco como da cor vermella do Santa Claus, que orixinalmente era verde, non? E logo puxeron o vermello os da Coca-Cola. Sí, un pouco así. Son eses cambios que o marketing nos fixo tragar, non? Despois temos este rosa Barbie nace tamén pois polos anos 50, onde xa se produciu este cambio, esta inversión do que das cores, non? Ou onde se establece máis ben esa diferencia de que
o rosa é para as nenas e o azul é para os nenos, e o marketing de Barbie, dende logo, non axudou. máis ben, bueno, mellor, máis ben axudou a que cristalizara moitísimo esa idea. Todo o mundo asocia, é curioso porque además todo o mundo asocia a Barbie con esta cor ácida, rosa ácida, xa casi raiando un fucsia potente. Sin embargo, unha das cores que utilizaba a Barbie e que utiliza moi abondosamente realmente nos seus xoguetes é o lila. O lila é unha cor que Barbie tamén utiliza moitísimo e, de feito, é unha cor que botei de menos na película. Non vexades a película. Hai moita xente que dixo por aí que era unha maravilla, non é unha maravilla, é horrible esa película. Tais vai a estar en contra. Pero non pasa nada. Sí que é verdad que cadramos na idea de que os cabalos e o patriarcado é moi está moi ben traído, pero polo demais eu teño as miñas reservas con Barbie. Ata aquí, sinceramente, volvín facer o directo de 20 minutos, pero non está mal, así que agora podedes esbardallar todo o que queirades. O peor é que non só se traga coa cor. Sí, é que de feito, é que non me acordo quen fixo o estudo, pero de feito nas últimos 20 anos creo que houbo algúns estudos de algunha universidade, de algunha facultade de psicoloxía que intentaban como xustificar que efectivamente as nenas temos máis atracción polo rosa e os nenos máis atracción polo azul. Sabedes destes estudios que mesturan neurociencia, psicoloxía, tal. Entonces, sí que hai estudos que dicen que ao final que sí, que é unha cuestión como biolóxica ou neurocientífica ou vai ti saber de que ás mulleres nos gusta máis o rosa. Non vexo por qué. O sea, non, me parece que algún centro comercial ou algunha empresa lles pagou para que digan iso, sinceramente. O de poñer etiquetaxes en rosa polo día de cancro da mama é mercadotecnia, o mesmo que polo orgullo pintado de todo cor do arco da vella. Sí, pois é iso, é un lavado de cara, sabes? Porque ti, se te sumas a unha iniciativa que culturalmente se entende que é boa, non? Pois é como se ti te asocias con que son alguén bon e alguén que busca algo, un ben superior, non? Entonces, ves, non son malo de todo porque eu axudo. Que pasa? Pois que ao final todo iso acaba sendo pois de superfluo, non? Porque sí, poste o lazo ou poste a bandeira, pero despois ti no teu día a día probablemente nin donas cartos para que se continúe na investigación ou, sabes, é un pouco fariseo, por diante unha cousa e por detrás outra, que meditais? Hai estudos para todo, non sei por que non me dediquei a iso, aburrido non ia estar. É un mercado noso que somos máis solidarios. Sí, totalmente. Pero agora que tamén isto pasa tamén coas institucións, non? Porque este día atrás, poñemos o día do cancro de mama, podíamos poñer calquer outro, non? Como o día do orgullo ou calquer outro. Vin tamén a moitas páxinas, por exemplo, de concellos que poñían o laciño rosa e poñían esta frase deste ano que era o rosa non é máis que unha cor. Que aí poderíamos falar tamén se non é un pouco pernicioso continuar asociando co feminino, non a rosa, pero bueno. Infantiliza as mulleres que pasaron por un cancro e ao mesmo tempo un falso positivismo. Buf, como me toca de cheo, un boto fume. Claro, mellor que a ti non o explica naide. Falso. Sí, mellor que a ti non o explica naide, o sea, esa frase totalmente certa, estou totalmente contigo. E a iso iba, pois vin que moitos concellos, tamén, pois iso, con outras datas durante o ano, pois póñense o seu laciño, e digo eu,
Agora ven novembro, por exemplo, sabedes que novembro é un mes que dende o mundo anglosaxón se intenta adicar para reivindicar a investigación sobre o cancro de próstata. Sen embargo, iso é algo que tamén afecta moitísimo en moitos fogares. De feito, a min, a meu pai tocoulle, non? Está en diálise, precisamente porque tivo un problema con iso, non? Decateime, cando lle pasou, que é algo moi común que entre eles non falan, e se o falaran, e se falara máis abertamente diso, pois non terían tanto reparo en ir ao médico cando hai que ir, por exemplo, e todo, pois, tería mellor final, sabes? Non chegarían antes ao médico e probablemente non acabarían en diálise, ou si, depende do problema que teñas. Pero o caso é que non se fala nin publicamente, nin socialmente, nin os cabaleiros entre eles. Sin embargo, non vamos a ver ningún concello en novembro poñer nada sobre o día do cancro de próstata. Por iso digo que é unha iniciativa que, por un lado, claro, está moi ben, por outro lado, pregúntaste por que uns sí e outros non? Pois precisamente porque hai cousas que socialmente aceptamos e comemos e realmente é marketing puro. Si, é a campaña do mostacho, o Movember, cando se deixan todos o bigotiño, por exemplo. Entonces, algo que afecta en todas as casas, por exemplo, o cancro de mama afecta a moitísima xente, Ana sabe o que pasa, que afecta tamén á túa familia, pero que polo outro lado tamén o cancro de próstata tamén afecta, e tamén hai moitas familias afectadas, sen embargo, institucionalmente ou empresarialmente naide se suma á iniciativa. Entón é como quedar ben. O sea, sumaste a unha para quedar ben, pero das outras pasas. Para os males dos homes xa temos o Movembro. Sí, pero o que digo é que ninguén o sea, institucionalmente non vexo que se sumen, quero dicir, está claro que todo aquilo agora mesmo, todo aquilo que toca á muller vende. Todo, xa non o cancro de mama, senón todo. Entón ves xente sumándose a iniciativas solo porque sumarse queda ben. Todos os cancros afectan, claro. Entón, eu ás veces pregúntome por que os concellos se suman ou teñen tan claro que hai que axudar con isto, facelo visible, e non fan visible outras cousas durante o ano. Que tamén afectan a unha gran cantidade de población. Pois, porque realmente están sumidos tamén nesta moda de que vamos mirar máis pola muller. Non é que lles importe o social, é que están sumidos na moda ou nesa idea xeral de que hai algo máis importante. E creo que as institucións deberán ser un pouco superiores a iso, non deixarse arrastrar. O do cancro de mama é porque a porcentaxe é moito máis alta, pero non é tan sinxelo. Claro, a ver, máis alta é, pero tampouco creo que teña que ocupar todo o espacio, non? Parece que só se pensa niso, que non hai máis cousas. E dende as institucións deberase axudar a todo o resto de cousas, non? Parece que como que se invisibilizan outras cousas. É que ata se invisibiliza a propia problemática do cancro de mama porque, como ti dis, infantiliza e dá unha falsa positividade.
pero é que son eles que teñen que abrir as portas para falaren e todo iso, polo que sexa, os homes son menos dados a aceptar que teñen enfermidade, xa pola propia idea do machismo. Sí, pero antes de que todas as institucións se empezaran a sumar a isto do cancro de mama, dicíase o mesmo das mulleres, é que as mulleres tiñan que falar máis, non tiñan que esperar a ir ao médico, tal, e todo o mundo entendeu que, dando un apoio xeral e social, se axudaba a esas mulleres a ir antes ao médico. Sin embargo, mira o que dis ti agora dos homes, son eles os que teñen que abrir as portas. Porque para unhas funciona e para outros non, teñen que ser eles. O cancro de colon afecta a homes, mulleres e non se fala tampouco. Pois efectivamente, sí que é verdad que fan a campaña esta, hai a campaña esta da Xunta que manda as cartas para facer as revisións, de cancro de colon, pero mándaas solo a homes, non? A mulleres creo que non as mandan, non sei. É que eu, claro, nese caso teño máis homes na casa ás que lle mandan a carta. No, pero sí, mándanlle a homes, non lle mandan a mulleres. Por exemplo, sin embargo, a carta para as mamografías sí que a mandan. Obvio, non? Pero a de colon mandan aos cabaleiros. E, sen embargo, hai mulleres, como ti dis tamén. Entón, é un pouco deixámonos levar polo sesgo este de xénero, pero en moitos ámbitos. Eu teño celebrado o Movembro durante un par de anos, o mesmo o propio movemento ten un tufiño a rancio, o micromachismo e apechado que non mola, aparte de que non é moda. A cuestión é que non é moda, o de que ten un tufiño a rancio e micromachismo e apechado, pois non sei, por que? Porque se deixa polo do bigote, é que non sei. Eu creo que lle estamos a poñer a todo o que toca o masculino, poñémoslle enseguida a etiqueta de machismo e de rancio. Estou totalmente convencida. E haina que quitar. Iso é un mal. O de colon mandaron a min. Vale, pois entonces agora mándano. Non sabía. Está ben sabelo. Pero iso é recente, non? Porque, por exemplo, a miña abuela non lle mandaban. Miña abuela morreu hai como uns 7 anos ou así. Non sei, non sei. A meu pai e a Rene mándanlle, por exemplo. Digo, dende o poñerse a falar diso ou imos obrigarlles a dicirlle os seus papéis clínicos, non referente a non apoialos. Claro, pero o que digo é que se sempre entendimos que había que apoiarlles nas institucións para como arroupar as persoas que teñen ese problema, nun caso facémolo, noutro dicimos, pois teñen que ser eles que se poñan a falar diso. O problema é que, como non é moda, pois ninguén se suma. Moi longo de explicar aquí, non é rancio por como afrontan todo e como o explican. Eu non sei, das campañas así que seguín non me pareceu tan rancio nin tan tal, a ver. As maneiras, non o que fan. Sí que é verdad que, claro, tamén é un movemento que vén de Estados Unidos e xa sabemos como son por alá con estas cuestións. Ademais, é complicado tocar o tema do masculino hoxe en día, moi complicado. Sempre vamos a poñernos moito máis quisquillosos á hora de xulgar como se leva a cabo a propaganda. Porque vivimos nunha idea continua de que temos que xulgar o masculino. Calquera acción é moi susceptible de ser tachada de machista ou de rancia. Que sí, que xa sabemos como son os dos de Estados Unidos, xa o sabemos.
Pero sí que é verdad que eu creo que vivimos xulgando demasiado esa parte. O da carta non sei ben, pero o cribado xa se facía cando traballei as endoscopias no ULA e xa hai 7 anos. Ah, vale. Pois está ben. Non o sabía. Pois está moi ben. Pero, bueno, o que decía de xa non só co cancro, eu tamén mirade. Por exemplo, sei que hai un sitio onde se fixo unha campaña que era, vamos a poñer nos locais, nas portas dos locais, que somos gay friendly. Entonces, hai un sitio onde moitos locais teñen pegada unha bandeiriña multicolor na porta. Ben, está ben, visibilizas, creas como un entorno seguro, que iso tamén é unha idea moi importada de Estados Unidos, perfecto. O que pasa é que eu sei que moita xente da que ten iso pegado na porta realmente non ten unhas ideas tan liberais nin tan amables. Entonces, ao final é como poñerte chapitas para dicir mira que bon son, pero despois ti no teu día a día ou no día a día do teu negocio vas seguir sendo un cabroncete. Entonces, é algo que eu non me gusta, nin me non. Ao final é pernicioso, porque agora xa estamos tamén nun momento no que, e isto vímolo este verao con diferentes polémicas que houbo, estamos nun momento no que se ti non te sumas a decir algo sobre unha causa, eres susceptible de ser sinalado e de que che digan pronúnciate. O sea que xa non é que se sinale a quen pon a chapiña e despois non cumple, senón que se sinala a quen non se suma ou non se pronuncia ou non pon a chapiña e se lle obriga, tes que dicir algo. Porque se non o dices, eu non sei de que lado estás e síntese como case como agresión. Sabedes o que quero dicir? Entonces, nesa voráxine todo o mundo intenta sumarse sen reflexionar a moitísimas cousas para ser o mellor, o que máis chapiñas leva. Non vai a ser que eu quede sen poñer a chapiña e alguén me sinale e diga: ti non dixeches nada, ti non te sumaches ou ti non te pronunciaches. E estamos vivindo un momento así, é incipiente, espero que non vaia a máis, pero se seguimos a tendencia, dentro dun ano ou 2 non vai ser bonita a cousa. A dicotomización constante, Fran da Lobeira é machista, homófobo, semita de dereitas porque non se posiciona do outro lado en ningún deses casos, e o malo é que onde a xente non sabe, dá por feito sen preguntar. Claro, totalmente. Xente que se une para aproveitarse sempre existiu. Por outro bando, a humanidade sempre intentou saber das persoas por etiquetándoas. Sí. E de feito, bueno, vémolo no Simbolicor así un pouco de pasada moitas veces que ata a vestimenta antes estaba totalmente reglada, non? Para saber a que estamento pertencía cada un, a que profesión se dedicaba ou de onde viña, non? Sempre era unha maneira de sinalar e de manterte no lugar que che corresponde, non? Realmente seguimos operando así, socialmente. Non en canto a roupa, pero si en canto a outras cuestións. Entón, cando non se sabe, porque ti non te pos a medalla ou non te sumas ou non te pos a etiqueta, vente como ou ameaza ou alguén de quen desconfiar. Pois o que di Fran, que como non non adoita posicionarse directamente en redes, porque tampouco, non tes por qué, nos programas ti vas ao teu, non tes por que andar tal,
pois acabas sendo sinalado por cousas que ao mellor non eres. O mal é cando asumes que por ser home é machista, por ser militar de dereitas, por falar galego nacionalista e así ad finitum. Sí. Sí, son etiquetas que non podemos desfacernos delas. Operan, e operan moitísimo na sociedade. Eu non me decataba, eu creo que, non sei, pode ser que despois da pandemia como que estes prexuízos se agravaran. Quero dicir, teño a sensación de que ultimamente as persoas tardan moi pouco en etiquetarte. Cando antes ao mellor dabas un pouco máis de espacio para dicir, bueno, pois dixo isto, pero sabes, que pode ser un malentendido ou non comprendín ben ou, tal. Agora directamente abres a boca e xa te etiquetaron. Como non hai espacio á dúbida, non hai espacio a coñecer máis á persoa. Eu teño a sensación de que moi facilmente catalogamos, e cada vez máis. Que sempre o fixemos, a ver, os seres humanos operamos así. Pero sí que é verdade que hai momentos nos que dá a impresión de que é moito máis forte, de que hai moita máis presión. Hai persoas que se autodenominan boas calando á peña que nos primeiros 2 minutos creen que saben todo de ti e erran e moito. Sí, é que de feito, pero é a sociedade en xeral que estamos moi polarizados. Esa é a palabra que levaba un cacho buscando. E cada vez estamos máis polarizados en moitísimas cousas. Entonces é moi fácil, non? Se ti non te sumas ao meu, entonces eres o contrario. E dáme igual o que digas, e dáme igual o que razones, eres o contrario. A min pasoume agora, claro, agora non, pero cando era máis nova a min pasoume, eu sempre fun máis afín, pois non vos importa, pero bueno, poñamos á esquerda, non? Pero sí que algunha vez critiquei algunha política que se estaba a facer do concello mesmo e acabaron chamándome a palabra con F e digo, pero vamos a ver. Porque eu pense que neste caso non se está a facer ben, non quere dicir que sexa totalmente a extrema contraria do teu posicionamento político. Pero tendes a pensar así. E o peor é que vamos ir a peor porque cada vez hai menos espacio para a reflexión ou para debatir. Pero iso vémolo tamén no Parlamento, decir, a xente non debate, a xente insúltase. E as grandes cuestións que afectan a un país ou a un concello ou a un tal, hai que debatilas. Non insultar ao que tes enfrente. Haberá que chegar a consenso, haberá que razonar as cousas. Sí. En fin. Imos deixando e non levo aquí unha hora dándovos a chapa. Sei que non foi un super programa sobre o rosa, pero bueno, sempre hai tempo para máis. Dinos Fran, a eses erros levan a unha serie de asuncións sobre un que non trae nada bon, asumir que porque son branco, cisetero e de máis de 40, levar unha moto ruidosa e cabeiras no chaleco son machista, maltratador e acosador, sempre é un erro. Bueno, Fran, é que a ti faltache o garrote e agarrar a unha muller polos pelos e levala así a rastro como un troglodita. Perdón, digo aí de chistes a veces. Era que vai a rea de cousas, que só che falta iso.
Materializamos Twitter á realidade. Case que sí, sí. Ou TikTok, que aínda é peor. Ou TikTok, que aínda é peor. TikTok é o pandemonio, tiña que dicilo. É a gran frase do programa. TikTok é o pandemonio. E bueno, antes de pechar, teñemos que contar. O martes estou no Twitch de Orgullo Galego que imos a falar de petos de ánimas e cruceiros, en plan simbólico, non hai repaso ultra histórico artístico. Porque como ven a época de Todos os Santos, pois Orgullo Galego vai a facer unha serie de charlas en Twitch sobre o tema. Entón, eles contactaron comigo e pedíronme se me apetecía ir a falarlles de petos de ánimas. Entonces, pois aí estarei o martes ás 9 da noite. Imos cara alí se non baixamos unhas marchas. Eu aí son pesimista, eu creo que está a romper, en xeral, está a romper o status quo que había. Hai unha ruptura tamén clara da política coa sociedade, hai unha ruptura na xeopolítica bastante clara, está mudando o eixe, é dicir, hai países que van vir a substituír a outras potencias, iso non é gusto dos que ata agora tiñan o poder, e iso ao final afecta en todo, porque acabamos metidos nunha guerra informativa e nunha guerra simbólica. O uso de certos símbolos, discursos, é moi potente, é moi patente. Entón, bueno, pois estamos nun momento de decadencia dun sistema, a ver canto dura ata rachar ou ata reconstruírse. O que creo que percibimos todos, por iso estamos máis polarizados, por iso etiquetamos rápido, todo. O sea, son moitas cousas xuntas, moitas pequenas gotas que van caendo e van rebordar o vaso. Cando o vaso reborde, pois vaciarase e haberá que volver enchelo. É así, a historia é cíclica. É cíclica. De feito, aí faime gracia, porque últimamente repítese moito esta frase de que esta nova xeración será a primeira que vivirá peor que os seus pais. E digo eu, pero non son os que veñen, senón os que xa estamos aquí, que xa estamos vivindo peor que os nosos pais. Pero non damos feito o clip, o cambio, non nos decatamos, cóstanos moito decatarnos diso. Cantos anos levan dicindo iso? E agora como un run moi forte, levan, pois como ti dices, levamos xa anos dicindo e non nos decatamos de que as xeracións que xa están vivindo peor que os seus pais son as que agora teñen 30 e 30 é bastantes. Dicir, meus pais xa viviron peor que meus avós. Si xa empezaba como a notarse, non? Iso é como, pero ata económicamente, por exemplo, eu vexo moito na casa, na miña sogra foise para París traballar, deulle para facer aquí unha casa, comprou unha casa alí, fixo unha casa aquí, tal. O René viviu alí non sei cantos anos cobrando ben, pero o alquiler é o que é, o tren de vida era o que era, o soldo, a subida de prezos, entón xa non puido facer o mesmo que súa nai, e así a seguinte xeración, os seus fillos, pois estarán aínda un pouco peor ca el, quer dicir, non damos feito o clic, levamos repetindo o mesmo en cada xeración, porque somos conscientes de que estamos indo a peor, pero é que
Non é a nova xeración que vai vivir peor que os seus pais. Xa estamos vivindo peor a nosos pais. E non damos feito o clic, non somos conscientes, pero non queremos velo ou atallalo ou non sei. É unha disonancia moi curiosa. Que o despois está o de que os maiores sempre pensan que a xuventú vai acabar co mundo, non? Iso xa o dicía, non sei, se era Sócrates ou Platón ou a filosofía grega nalgún momento tamén o dixo. Pero ese é outro tema. Económica e socialmente sí que é verdad que imos vivir peor. E aposto a que meus avós xa viviron peor que os meus bisavós. Home, non, quero dicir, houbo un momento de bonanza na que si se foi vivindo, así que houbo melloras que foron mellorando a vida da xente. Non? Bueno, vale, a non ser que teus bisabuelos se foran de alto abolengo, sabes, de alta cuna, e foran perdendo xeración tras xeración poder, pero a xente que era de campo e sempre foi de campo, si que nos anos si que houbo unha bonanza económica, jolín, no século XX, nos anos 60, 70, si que a economía foi cara arriba e si que deu oportunidades á xente, non, de ter a súa casa, a súa familia, xente que mantiñan a familia con un só soldo. E agora non chegan nin 2 soldos. Subiu, subiron os prezos, subiu todo. Un economista explicaría mellor, non? Eu nin puta idea. E despois hai outra cousa moi curiosa, que a política tampouco se modernizou, porque sigue utilizando tácticas que se utilizaban a primeiros de século, pero hoxe estamos todos alfabetizados, todos pasamos pola escola e non nos deberían colar tan facilmente esas técnicas, sen embargo colan. Somos moi inocentes. Sempre digo, como pode ser que nos colen certas cousas, sabes, a principios de século hai técnicas sociais para mover conciencias e votos que se utilizaban, que hoxe en día aínda se utilizan e digo, como pode ser que funcione? Non entendo por que funciona. Non debería colar tan facilmente. Pero sí. Pero claro, o mundo de hoxe tamén sí que estamos metidos nunha voráxine de mensaxes e simbólica da que é moi difícil manterse cuerdo e non polarizar e discernir, é un esforzo constante. Crean crises e logo fan discursos emocionais e xa está feito. Nunca tan en vixencia estivo o 1984 de George Orwell. Sí. Totalmente. A resignificación de certas palabras. É curioso, é un mundo. Eu ás veces digo, gustaríame se inventaran unha máquina do tempo ou inventaran a crioxenización ou algo así, ou a melloraran, gustaríame poder viaxar 500 anos no futuro, non ao pasado, senón ao futuro, e saber que dirán de nós. Iso é unha cousa que me encantaría. De afán a xente a que botar coas emocións a flor de pel está ben. É que ao final hai tal abundancia de información, é unha exixencia tan grande estar ben informado de todo que ao final tal abundancia de información funciona un pouco como se non existira a información. Sabedes? O sea, se ti queres manter a un pobo ignorante, tes 2 opcións.
ou non lle deixas acceder á información, nin á cultura, ou lle das unha sobreabundancia de todo tal que non poida manexala. E é o que pasa agora mesmo. É o xogo de a sobreabundancia. Tampouco digo que haxa unha mente malévola, que programe estas cousas. Ese sería moi conspiranoico. Creo que é unha cousa moito máis orgánica da sociedade. Que vivimos nesa a sobreabundancia de todo e non sabemos manexalo. Sobre todo con emocións densas. Entonces, claro, ao non saber manexalo, dis, pois, por onde tiro? Pois por donde diga o meu corazón, por iso van a emoción. Por iso levo éons dicindo que hai que integrar o discernimento ou lévannos cara onde queiran. Xa, pero que claro, é moito esforzo. É moito esforzo e ademais moita xente cree, o sea, incluso quen cremos que temos certo discernimento ou que facemos esforzo en discernir realmente, ao final sempre acabamos tragando en certa parte, porque é demasiado esforzo, non podes estar a todos os temas coa profundidade que require. É imposible. Entonces, tamén existe outro método, apagar a televisión e non ler nada, e a tomar por saco, e non votar. Tamén é outra opción. Hai xente que si, que somos humanos. Despois hai cousas, sabes, hai cousas, eso xa o falamos, hai cousas que son cuestión de fe tamén, sabes? Se chega un señor e che di que hai un virus supercontaxioso, terás de que facer caso, tú non o sabes, ti non eres biólogo, non eres infectólogo, non viches un microscopio na túa vida, a gente temos que dar saltos de fe. Por moi ben que informado que teñas, sempre chega un punto no que o teu coñecemento da túa preparación non alcanza. O exemplo do virus, non pensaba na Covid nin nada, quero dicir, hai moita cuestión de que non todo o mundo pode saber de todo. Ao menos intentar. Eu, a verdade é que levo unha temporada que todo me dá igual, sinceramente, dáme igual xa. Xa vexo cal é o sistema, pois dá igual, dáme igual. Dáme un pouco igual, moitas veces digolle a René, Dios, por favor, vámonos, dáme igual, para un país, sempre digo Etiopía, por dicir, vámonos para Etiopía ou para Nixeria, dame igual, non me fai falta unha casa luxosa, sabes, a min con 4 paus chégame 4 rabizas tamén, e se acabou. Pero vámonos, que non o soporto máis. Porque realmente, para vivir, non nos fai falta toda esta hiperinformación. E para vivir felices tampouco, É algo que escapa ao noso control, quer dicir, ti por moito que intentes estar informada e discernir, tal, é un esforzo que eu creo que xa nin merece a pena. Para vivir para vivir fai falta un teito, un lume, auga e comida. Todo o demais é superfluo. Hasta internet, que vos estou aquí a facer o directo por Twitch, pero reconozo que realmente é un luxo, non necesito isto para vivir. Creo que estou un pouco nihilista, pode ser.
ou negacionista de todo. Teño o meu ano depresivo de odio todo, voume ir vivir a unha cabana no monte. E creo que é o máis intelixente que podo dicir, porque todo o demais xa se escapa ao meu control. Estás infectada de negatividade polo pandemonio. Pode ser. Tampouco é poñerse no extremo oposto ao que estamos, mais un pouco de razón non che falta. Pasa tú. Pois mira, vou ter que agardar que as galiñas deixaron de poñer. É que pregúntome, digo, esta é unha pregunta, unha reflexión que se pode facer. Se de repente todos deixamos de comprar xornais e apagamos a televisión e nos dedicamos a facer a nosa vida, que lle quedaría ao sistema? Que pasaría? Folga informativa, non vemos nada, nin lemos nada en Twitter nin nada, nós a facer a nosa vida e o mundo que arda. Que desesperación deberían seguro que sentirían algúns. Tes que ler o ensaio sobre a clarividencia de Saramago, trata un pouco ese tema. Vou anotalo, esa non a lin de Saramago. Pero fai coma sempre, non? Empeza moi ben e despois enrédase el só. Porque Las intermitencias de la muerte empezaba moi ben, é un libro que ao principio encantoume, pero despois faise moi pesado, explicándoche aí a mafia e todo. Sí, así é. Bueno, claro, é que é Saramago, que lle vas pedir? Bueno, nada, vamos meter a musiquiña que temos ao principio e tal, e deixamos aquí, que vos parece? Levamos 1 hora e pico falando de todo un pouco, a verdad. Espero que lle gustara o do Rosa a Ana. E nada, vémonos o martes, eso, en Orgullo Gallego. Vémonos o xoves no informativo. Próximo domingo, que cor queredes? Estou un pouco saturada para esta semana. Facíame falta unha cor un pouco sinxela tamén, pero dá igual. Azul, se tal. Vamos ao duro. Poido con todo. Fala do verde. Verde, pois tamén é unha boa cor. Veña. Falamos, vale? Chao.